El levantamiento del confinamiento perimetral supone un pequeño respiro para el sector turístico que ha sufrido sucesivas restricciones durante los últimos meses en la oficina de turismo de la ciudad ya han recibido numerosas llamadas durante la semana desde el anuncio de la xunta del inicio de la desescalada Obviamente esta situación sanitaria afecta moito ao turismo non? o feito de que Galicia esté pechada e que no se permita o acceso a no ser por casas justificadas pues afecta moito a na disminución da da afluencia de turistas á, cidade. Eh, si sí que vemos moito interese e cada vez máis movimento. No? O, o tema das termas, por exemplo, é moi recurrente que nos chame para saber se están abertas, a cales se pode ir e demais, co cual eh, sempre suscita moito interese entre tanto galegos como xente de, de fora da comunidade. Eh, despois tamén o Camiño de Santiago, o tema Xacobeo, o feito de que este ano sea ano santo, pois tamén estamos tendo bastantes, eh, bastantes pois, pues, consultas neste ámbito. Eso sí, moito menores do que serían un non normal, suposto. Los que se ponen en contacto con la oficina de turismo pretenden informarse de cara más bien a las próximas vacaciones, no a venir de inmediato. moita xente pensando, si, sí, nos próximos meses. Uh -huh. Que tamén hai que pensar que agora mesmo estamos nun mes de temporada baixa, normalmente a maior afluencia temos a partir de dos meses que veñen, de, de abril empeza a subir, maio, despois no verán que é a época de maior afluencia da cidade.